Manuel Sanmartín, concelleiro de Cultura, fai unha valoración moi positiva das festas do San Paio deste ano, nas que houbo unha gran participación cidadá. Manuel Sanmartín Ovelleiro, concelleiro de Cultura estradense, fixo hoxe unha valoración moi positiva das festas parroquiais do San Paio de 2010. Este ano a súa organización foi asumida por unha comisión municipal con representación do Concello e da Fundación Cultural. Sanmartín puxo de releve que estas foron as festas da participación. Os veciños e veciñas da Estrada son quen deron sentido ás festas coa súa presenza. Quixo destacar o alto número de asistentes a todos os eventos, propostos por un programa de festas que incluían música, cultura, deportes e todo tipo de actos con actividades a todas as horas. Quixo así subliñar a amplitude dos contidos das festas con multitude de eventos de todo tipo e para todos os públicos. Para o concelleiro, a Estrada tiña ganas de celebrar o seu patrón coa normalidade e tranquilidade e a alegría que corresponde a esta data e demostrarnos saindo á rúa. O concelleiro quixo agradecer a colaboración de todos os veciños e veciñas que son os auténticos protagonistas das festas e que fan posible coas súas achegas e coa súa asistencia que todos os poidamos disfrutar. Fixo público tamén o seu agradecemento aos integrantes da comisión polo seu traballo, esforzo e compromiso.